Son múltiples os factores que influen para un óptimo crecemento da vide e moitos deles atopámolos baixo a terra. A composición do solo e a súa fertilidade son determinantes para levar a cabo unha viticultura moderna, sostible e de calidade. En Cambados organiza mañá unha xornada técnica centrada precisamente na estrutura do solo e nas súas necesidades de fertilización. Ao igual que o ano pasado, que a primeira xornada e a xornada inaugural, neste caso, que referida ás enfermedades da madeira, hoxe estamos ante un tema non menos importante, non? Cal é a dos problemas asociados ao suelo, non? Abonados, fertilizacións, microorganismos, é dicir, calquer tipo de enfermedades que podan estar asociadas a un suelo, pois, digamos, mal estruturado, mal abonado ou en malas condicións, non? O correcto tratamento do solo fomenta tamén a longevidade da vide o tempo que evita moitos males para a plantación. Os expertos lembran que son moitas as ameazas que poden danar unha boa colleita, polo que o mellor é tentar atallar canto antes o maior número de problemas. Podemos decir que hoxendía, non me atrevo a decir porcentaxe, pero si un grande porcentaxe dos viticultores xa recurren aos análisis de terras, non? O problema endémico de Galicia dos suelos ácidos, bueno, pues xa non recurrimos a ese típico aboamento que se facía antes, non por facer, non? Bueno, pues as correccións e as emendas que se fan do suelo, pues hoxendía, na maioría, como dixen, están respaldadas por análisis da terra, non? A xornada vai estar impartida polo enxeñeiro agrónomo Enrique García Escudero. Está programada para as 7 da tarde no Parador de Cambados. O Concello patrocina a iniciativa. Nos parece, pois, bueno, moi acertado por parte dos impulsores destas xornadas, pois entrar e profesionalizar un sector que, bueno, cada día creemos que está máis consolidado e que tamén lle agarda, pensamos, un futuro prometedor sempre cando se traballe, se organice e se evolucione desde este punto de vista, non? Entón, nos estamos agradecidos tamén a agrupación por, bueno, por contar co Concello de Cambados. A entrada ao acto libre de balde ata completar o aforo.